Moi boas, comezamos estes diálogos confinados do Consello da Cultura Galega. O obxectivo destas charlas pequenas de non máis de 20 minutos de duración é dar conta un pouco de como están a vivir, digamos, esta situación do estado de alarma, do confinamento e da pandemia provocada polo coronavirus desde diferentes sectores profesionais da cultura. Todas as semanas imos a ter un diálogo, unha conversa desde diferentes puntos de vista, desde diferentes ámbitos profesionais, para intentar non só entender como se vive este momento, senón, sobre todo, que vai acontecer no futuro e como se pode orientar o futuro a partir destes momentos. Imos comezar estes diálogos confinados coa arqueoloxía de xestión. É dicir, aquela arqueoloxía que se aborda desde un ámbito empresarial por parte de profesionais, como autónomos, como empresas, que desenvolven traballos de arqueoloxía pois, para institucións, para empresas e incluso para centros de investigación. Temos connosco a dous expertos, e ademais casi diría veteranos no ámbito da arqueoloxía de xestión. Por un lado está María José Bóveda, da empresa Gabinete de Arqueoloxía, e por outro lado temos a Francisco Alonso Toucido, que é arqueólogo tamén, como María José, é xerente da empresa Tempos Arqueólogos. Os dous, ademais, creo que acaban de sair do confinamento para empezar a traballar. Entón, quizáis por aquí se me ocurre un poquinho a primeira pregunta, a primeira cuestión que vos quería abordar, non? É dicir, nunha profesión tan específica como os arqueólogos, que foi un arqueólogo durante un confinamento de tantas semanas? Non sei se queres empezar, Fran. Empeza a ti. Pois nada, a verdade é que a nós casi queda feo decirlo, pero casi que nos veu bastante ben. Tiñamos moitísimo traballo atrasado, bastantes memorias, estivéramos facendo, aproveitando o bo tempo, os espacios, escasos espacios de bo tempo que hubo, facer moito traballo, pois eso, prospecciones, tiñamos un montón delas atrasadas, algunha excavación que tiñamos que rematar memorias, entonces a verdade é que nin me di conta. Traballando todos os días en traballo de gabinete. Despois hai que atender os clientes, había moita duda, entón a verdade é que fixen bastantes cousas, e máis que me quedan por facer antes de facer o traballo de campo. Por a nosa parte, a verdade que a sensación é exactamente a mesma. Aproveitando para facer moita memoria, tamén traballo moito con materiais, os materiais arqueolóxicos, preparando, xa temos un montón de caixas listas para que, así que abran os museos, poder entregar material, e aí sacando ese traballo de en medio. E ademais tamén aproveitando para facer unha parte fundamental do noso traballo que é tamén a divulgación e dar a coñecer o traballo científico. Aproveitando para facer artigos e demais para dar a coñecer o froito para a investigación o froito dos nosos resultados, non? O sea que realmente foi moi productivo o vosso traballo en ámbitos que non teñen que ver co traballo de campo, que moitas veces a xente asocia máis a vosa profesión, non? Bueno, sí, pero a verdade é que a arqueoloxía é moitísimo traballo de gabinete. O procesar campo realmente non intita sequera é a metade do traballo. Casi un cuarto do traballo. Despois o procesado, tanto previo ao campo como o tempo de campo, e despois eso, procesar os resultados como o traballo con materiais, sobre todo, que tamén comentaba el, a posibilidade de facer temas de divulgación, levan moitísimo tempo. Como, na vosa profesión, como ides vendo todas estas medidas, este conxunto de medidas que pouco a pouco se van sabendo, aínda que non son definitivas, que o goberno vai avanzando alrededor un pouco da prevención no que ten que ver con esta epidemia? Falo de cousas como distanciamento social, determinado tipo de prácticas que deben ser tomadas. Como credes que vai afectar isto a vosa profesión? Todo un pouco este conxunto de medidas que se empezan a albiscar. Bueno, hai varias variables, non? Por un lado está o traballo inmediato, o traballo de campo, que eu estou probando esta semana por primeira vez e é moi complicado. Vamos con máscaras e vamos con todas as medidas de prevención disponibles, pero ao final un está traballando, está concentrado no seu traballo e é difícil manterse a distancia e é moi difícil seguir todos os preceptos, a verdade. E despois tamén en obras nas que hai moitísima xente traballando, tamén é moi difícil coordinarse. Se fai todo posible, pero a verdade que
que é complicado. Outra das variables tamén é o confinamento e como nos afecta pois, para outro tipo de traballos, é dicir, a arqueoloxía tamén non se entende sin o valor da sociedade. Entón, todas as visitas de campo, todas as charlas, toda a comunicación, transmitir o patrimonio á sociedade, eso está bloqueado, salvo por vía electrónica, non? Entón, tamén é importante e nos condiciona tamén pois, para futuras saídas, divulgación, a ver como vamos a facer iso e se a xente se vai a animar a ir, ainda que sexan pequenos grupos, pois a ir no futuro inmediato a ir a elas. Bueno, a parte do que estaba comentando Fran, que evidentemente vai nos afectar moitísimo a todos, sobre todo as excavacións, a ver tamén como se eleva o tema dos controis de obra. Para nós tamén é o tema da difusión, que tamén é moi importante. Nós estivemos facendo prospección e realmente non o notas tanto, porque estivemos nunha zona rural, pero casi non entramos nos núcleos, entón apenas vimos xente, só aquela xente que estaba traballando no campo. Claro, facer unha prospección hai unha serie de problemas. Para empezar, o fundamental é que non tes contacto coa xente para poder facer enquisas, para falar coa xente dos elementos arqueolóxicos ou etnográficos que eles coñecen e que ti non tes, que non existen catalogados. Entón, esas enquisas para nós son fundamentales. Nos rematamos o traballo de campo nesa zona e non vamos a ter esa opinión da xente, por lo tanto, é un traballo que vai quedar pois un pouco tocado, algo parcial. Despois, cando vas a campo, tens que levar a persona na parte de atrás do coche, o sea, non podemos ir as dúas en paralelo de momento. Eso parece unha chorrada, pero realmente é incómodo, porque vas consultando documentación, vas mirando planos, resulta extraño, o sea, fai que o traballo se ralentice tamén un chisquiño. De todas maneiras, as prospecciones vanse poder facer, a difusión vai ser, estou coincido con Fran, vai ser moi difícil, as excavacións, a ver como as acometemos, sí que nos vai afectar moito. Sí, ademais, nos últimos anos hubo, digamos, por parte, sobre todo dos clientes institucionais, houve unha demanda bastante grande de incrementar, digamos, a difusión social digamos, das excavacións e todo isto, non? Entón, figurando pues, nos propios contratos, como cláusulas, como tal, de difusión e todo isto, non? Porque hai un interés por parte, digamos, das administracións por isto. Claro, isto, e deste que, de alguma forma, redefinilo todo, non? Sí, totalmente. Totalmente. Vamos a ver, xa se facía moita difusión online, non? Pero, bueno, tamén as visitas de campo son imprescindibles. Ir a un xacemento con un arqueólogo e que ese arqueólogo que se vou ese xacemento te está explicando, pois creo que é unha vantaxe, bastante vantaxe, non? Entón, claro, facelo de maneira digital, a distancia, bueno, nos vai facer replantarnos moitas cousas, pero creo que tamén vai a salir proxectos interesantes, igual poderemos ir con unha cámara polo propio xacemento, esa información quedará grabada, poderá consultar a xente tamén cando queira dende as súas casas. Entón, bueno, se perden unhas cousas, se gañan outras, pero, bueno, hai sempre, destes momentos difíciles, intentar salir da mellor maneira e aproveitar as oportunidades. Sí, hai... Perdón. Sí, por favor, María José. Eu comentaba que que o problema hai unha parte importante da xente que non ten acceso pues eso, a temas informáticos. Realmente apenas teñen móvil, pero non o saben utilizar, o sea, non van a ter acceso ás novas tecnoloxías. É moi interesante ese público porque realmente achégase cando faz esos traballos de divulgación, aparece moita xente que normalmente non aparece en as habituais divulgacións arqueolóxicas e, por suposto, están nos foros de arqueoloxía que hai na rede. Entón, vai ser difícil ese contacto. Non sei, a ver se somos quen de articular. Sí, además, esta situación tamén está revelando que sigue habendo moitas fendas tecnolóxicas, é dicir, que non é tan fácil realmente acceder a moitos públicos. Queríamos preguntar tamén, entrando un pouco máis en aspectos económicos, é dicir, a arqueoloxía, como moitos outros sectores culturais, pois viviu unha crise bastante forte, non? Arredor do ano 2008, digamos, foi o seu pico, o seu momento grande, eso parecía que cambiaba. Queríamos preguntar un pouco se un pouco a partir da vosa experiencia deses momentos, non sei se viviremos algo parecido, porque as causas quizás son obviamente diferentes, pero sí quizás o impacto, a caída de facturación, a caída de ingresos económicos pode provocar, non? Que pensades que
que pode suceder un pouco a partir da vosa experiencia da crise anterior, da crise económica anterior, e o que pensades, en que se parece e en que vai ser distinto, non? Bueno, realmente non vai a ser exactamente o mesmo, por lo menos eu creo, porque os factores son diferentes, os factores que motivan esta crise. No que si va a ser común é que aquilo que é máis prescindible vai se atopar máis tocado é a arqueoloxía e a cultura en xeral, por desgracia, considerase algo imprescindible, a pesar de que se sexa necesaria na vida diaria. Entón, sé que posiblemente sí que nos vexamos moi tocados en determinados controles, por exemplo, asociados á construcción, determinadas obras asociadas á construcción, aí vai notarse moitísimo, pero ao mesmo tempo, en esta temporada hai cousas como, por exemplo, os sectores de enerxía limpia, o sea, como por exemplo o sector eólico, que leva prácticamente un ano repuntando novamente en Galicia, que é algo que non tiñamos cando a anterior crise. É dicir, que agora hai máis demanda por parte da construcción de parques eólicos e de controles arqueológicos desses parques. Que é algo que de aquela non había, o sea, non había prospeccións, non había controis, estaba completamente paralizado ese sector. En estos momentos non o está, non semella, en principio, que esta crise poda afectar sobre ese sector. Entón, quedará aberto ese campo. O que si vai afectar a crise é que a baixada de traballo, porque vai haber unha baixada clara de traballo, se deixan determinadas cosas como a construcción, pois desde as institucións se deixan de solicitar traballos arqueolóxicos que estaban empezando novamente a ser solicitados por parte da Xunta, dos concellos. Se todo eso cae, a xente empezará a expandirse cara a outros sectores, empezará a competencia e vai pasar algo similar ao que pasou na anterior crise, o sea, unha entrada masiva de novas persoas, xa de pequenos autónomos que necesitan buscarse a vida porque xa non hai grandes excavacións, non teñen onde traballar con empresas, hai unha fragmentación brutal nas empresas de arqueoloxía, estas posiblemente aínda se miniaturicen máis, eso leva a unha competencia nos prezos, a unha baixada brutal dos prezos, co conseguinte, disminución da calidade, porque ti non podes facer o mesmo traballo pola metade de precio. E iso é tremendo porque afecta... a calidade en arqueoloxía? Como? Que significa disminuir a calidade en arqueoloxía? Pois, por exemplo, o número de días que ti podes dedicar a unha obra, por exemplo, unha prospección, non é o mesmo facer unha prospección de un trazado de unha liña pues, de 30 kilómetros, dedicándolle 20 días que dedicándole 3. A información vai ser parcial, vas a ter problemas cando esa obra se realice, vas a afectar os xacementos arqueolóxicos, vais a xerar destruccións. É unha tala, ti non vas a poder estar a pé de obra, se só estás presupostando un único día, non vas a poder estar a pé de obra nun xacemento arqueolóxico durante 5 días, igual é necesario, ou máis. Eso significa que o xacemento vai verse tocado, o sea, vai acabar aumentando o número de destruccións. Eso vai pasar, o mesmo, o sea, a parte importante do noso traballo, como decíamos, é ese traballo que dedicamos en gabinete. Se ti non podes dedicar todo ese tempo que tes despois do traballo de campo a investigación, a estudio de materiais, o estudio de información, todo eso van a ser traballos que disminuyan, por lo tanto, o que saquemos da destrucción arqueolóxica, é dicir, cando nos interventimos arqueolóxicamente nos xacementos, cavando, estamos destruindo e sacando información. Se nos intervimos mal e rápido, sen ter a posibilidade de extraer toda esa información, realmente estamos facendo unha destrucción controlada, pero non unha excavación arqueolóxica, e iso estivo pasando e posiblemente volva a pasar. Eu creo que, tanto nesta crise como na anterior, partimos de situacións de partida bastante malas no eido empresarial e no eido profesional. No sentido de que as empresas que formamos parte do sector estamos pouco capitalizadas, hai certo medo, eu creo que é algo común no sector cultural, a falar de beneficio, porque parece que se unha empresa ten beneficio é algo que se mete o propio empresario no peto e se esfuma con el. Non, para nada. Se unha empresa ten beneficio, pues permite que teña un remanente, permite que poda ter unha oficina, que poda ter vehículo e que en unha situación de crise poda ir tirando e solventar esa crise. Mal que ven, pero solventala e seguir adiante. Como partimos desa situación,
pois esperemos que non haya moitos profesionais que se vexan abocados a deixar a profesión, pero bueno, entón, é algo que é culpa nosa, porque a veces cando estás nun proxecto dices, non, como vou a gañar tanto, como vai esta persoa a pagarme tanto, e é perfectamente lícito, e en todos os sectores sucede, menos no cultural, que parece que sempre custa falar diso, tanto pola nosa parte como polos nosos clientes, administración e demais. Con todo, esta crise, eu intento ser sempre optimista, non? E dicir, bueno, isto é un aviso, parece que é un aviso do mundo, por así decirlo, e que hai que replantearse moitas cousas. Hai que replantearse o turismo de masas, hai que replantearse igual os grandes proxectos, non igual grandes excavacións ou xacementos únicos que sexan visitables e só ese xacemento se leve todo o público, senón igual xa tirar a un turismo máis rural, a pequenos concellos, a intentar diversificar o que sempre se fala no sector, non? De turismo e tamén a nivel patrimonial. E mostrarlle a xente a nosa historia non só a través de grandes fitos e de grandes xacementos, senón ir tamén máis ao próximo, que ten a cada persoa máis próximo da súa casa, non? E eu espero que esa tamén sexa unha das nosas oportunidades para que cada concello, cada provincia, a xunta e demais se den conta disto e non tiremos por só únicamente grandes fitos, senón que vayamos a pequenos proxectos que tamén nos axudan ás empresas, que a fin de contas somos maioría pequenas empresas, pois a ir diversificando e ter pequenos traballos que nos axuden tamén a tirar adiante. Fran, avanzaches un poquinho tamén, ademais, o que vos tamén estaba interesado en saber, vai dicir, claro, isto seguramente vai obrigar a, de alguma forma, a replantexarse cousas nas profesións, quizáis a diversificar, a atender. Non sei como ves isto ti, María, dicir, si, digamos, de en que medida, digamos, a arqueoloxía terá que afrontarse pois novos desafíos, novos ámbitos nos que poder estenderse para poder balancear un pouco esta situación. Partindo da pregunta que estás facendo, pero tamén dando un mini paso atrás, é dicir que os arqueólogos, as arqueólogas temos un pequeno problema, que normalmente a nosa profesión tamén é a nosa pasión. E tendemos a facer moito traballo por fora do estrictamente contratado. Entón, eso fai que as cousas se vayan sostendo. Tamén eso permite, ao mesmo tempo, a hora de plantear unha diversificación, que moitas das cousas que quizás facías completamente de xeito altruista, o sea, o porque realmente o necesitas, como por exemplo traballos de difusión, esos actualmente poden ser a vía para diversificarse. É dicir, se a min encántame salir con xente e explicar xacementos a pequenos grupos, igual de veciños, ou xente que coñeces, ou asociaciones, é posible que eso se acabe profesionalizando de algún xeito cando agora se facía completamente gratis. Entón, esa sería unha vía, o sea, ese pequeno turismo do que está falando Fran, esos xacementos rurais son interesantísimos. Galicia é un desfase, sabemos todos, a cantidad de xacementos que te podes atopar nunha sola parroquia, a cantidad de cosas interesantes que só hai aí, e que cada un deles é unha pequeña xolliña, e que merece a pena ir a visitar. Entón, todo eso é posible que o turismo acabe indo cara a esa ruralización para poder seguir mantendo ese sector activo. Despois, haberá que buscar outras posibilidades. O problema é que o gran para diversificarnos, para buscar outras cousas, é que a maior parte das cousas que nos facemos xiran ao rededor da cultura. E a cultura vai verse tremendamente tocada, porque, como decíamos desde o principio, é moi prescindible. Entón, aínda que nos diversifiquemos, acabaremos tocando con a necesidade de falar con administracións, xa sexan locais, xa sea a xunta ou a nivel o museos ou institucións que se van a ver tocadas no económico, e eso vai facer que nos resulte moi difícil vivir a través desa diversificación cara que iremos, porque aínda que non cobremos por ela, vamos a acabar facendo todas esas cousas. Pues moi ben, creo que
Sí, sí. Bueno, pois nos queda aí un sabor de esperanza tamén ao futuro, pensando un pouco en operar en todos esos pequenos hacementos que tamén precisan atención. O tempo rematou, é dicir, para esta pequena charla eu quería darvos as grazas por ser desos primeiros confinados en diálogo, aínda que vos xa non estades confinados, convidar a xente a que continúe seguindo estes diálogos que todas as semanas imos ir publicando na web do Consello da Cultura Galega. Moitísimas gracias, María José, moitísimas gracias, Fran. Placer. Gracias a vos.